cuando nos chegamos a Villalba, realmente bueno, pues, non descubrimos un juvenil, nin vimos un xogador con futuro, non? Realmente un xogador con un gran presente, un xogador que competía como un máis, e así o vimos, non? Unhas cualidades futbolísticas extraordinarias. Que estamos moi orgullosos, que é un premio moi merecido, porque o loito moito, porque lle gusta muchísimo e porque o vale. Estamos orgullosos del todos, todos. Sempre dice ela que, eu que sei, a mellor que nos recreos están xuntos ou así, é que se iban un balón, que se vai xunto dela para darlle o balón. Diego é un exemplo para todos os seus compañeros das categorías inferiores, é todo un exemplo para os seus compañeros de terceira división, é todo un exemplo para todos nós, polo seu traballo, polo seu compromiso, pola súa dedicación e polo seu saber estar tanto no campo como fora dele. Eu creo que se sigue igual que o está facendo, pois terá moitas posibilidades de chegar a donde se propone. Fundamentalmente que siga mantendo a humildade que a humildade e a madurez que o caracteriza e que siga rodeado do mismo entorno que hasta ahora porque lle vai moi ben. Diego, quero-te moito, este é o comezo do gran futuro que nos espera. Bueno, Diego, sabes que estamos orgullosos de ti todos e sabes que teu avó tamén nos teria. Un bico.